Os sanitarios galegos denunciaron o ano pasado ante a Policía Nacional 46 agresións. A maior parte delas, 7 de cada 10, foron por insultos e ameazas e un 30% foron agresións físicas. Quen denuncia? Pois fano sobre todo os médicos. A metade presentaron as eles. E destacamos especialmente a cidade da Coruña, a provincia da Coruña, porque é a quinta con máis denuncias de toda España. A vista destes datos, Galicia dá un paso máis e reforza a protección dos sanitarios. Faino cunha reforma da Lei de Saúde que cobre o persoal dos Sergas, a sanidade privada e tamén o 061 e faino con multas importantes. Xesús. A violencia non pode formar parte do traballo dos profesionais da sanidade. Esta é a idea motor que levou a Xunta a reformar, a propoñer esta reforma da Lei de Saúde para protexer con normas e tamén con multas os profesionais sanitarios dos episodios de violencia verbal, física ou no entorno digital. Os grupos da oposición manifestáronse en contra de calquera tipo de violencia, pero ao mesmo tempo explicaron que estes episodios de violencia, estas agresións, se producen moitas veces polas deficiencias no funcionamento do sistema sanitario. O BNG foi o único grupo da Cámara que non apoiou esta lei, decidiu absterse. Portaba un coitelo. Se puso muy agresivo. Fue todo muy rápido. Armando follón. Algúnas arañazos. Se empezaron a escuchar gritos. Se abalanzó sobre el personal. Un puñetazo na cara. Una cuchillada en la cara. As agresións aos sanitarios levan aumentando os últimos 5 anos. En 2025 notificáronse máis de 18.000 no conxunto de España, case 50 diarias, pero apenas se denunciaron 513, medio cento delas en Galicia. Isto é algo que levamos anos sufrindo. Entre 4 y 5 veces por turno. Tú ves que se van con la policía, pero después al día siguiente pues vuelven a estar aquí. A Coruña é a quinta provincia española con máis denuncias presentadas por sanitarios agredidos, 30 no último ano. A lei aprobada hoxe no Parlamento busca poñerlle freo. Con todo, os profesionais creen que ademais de endurecer as sancións aos agresores, hai que implementar medios e protocolos. A verdade é que isto afectanos a todo o mundo. Somos usuarios dun sistema sanitario público e o que temos que ter é os medios axeitados para esa atención. A meirande parte das agresións a sanitarios prodúcense en consultas de atención primaria e nas urxencias hospitalarias.